Simón Bouzas, que é o meu fillo, e Mario García, que teño que decir que gañou este trimestre o concurso de poesía para todo o coro, para todo Vales Villamarín. Deixemos constancia deso. Veña, compartimos os tres a dúas voces. Eu só vou participar ao final a Avilés de Taramancos. Na outra banda do mar construen o navío. O martelar dos calafates resoa na mañá e non saben que están a construir a torre de cristal da miña infancia. Non saben que cada peza, cada caderna magistral é unha peza do meu ser. Non saben que no interior da quilla está a médula mesma da miña espina dorsal. Que no galipote a quencer está o perfume máxico da vida. Que cando no remate ergan a vela e a enxarcia tremole agarosamente no sanoar. Será o meu corazón quen sinto o vento, será o meu corazón. Gracias.